Estas que están a ver son imaxes do accidente de tráfico dun camión esta madrugada no concello de Taboada na provincia de Lugo. Circulaba cargado con leite cando saíu da vía e caeu por un terraplén de varios metros de altura. Acto seguido, o camión comezou a arder. O condutor logrou saír a tempo do vehículo e alertar os servizos de emerxencias. Foi preciso activar un amplo dispositivo na zona do sinistro, xa que o lume se estendeu á vexetación próxima e o cargamento de leite quedou esparexido pola vía. Participaron na extinción do incendio os compañeiros de noite, unha xente ambiental, unha brigada que creo que con 3 componentes, e un camión motobomba, e a extinción foi relativamente sinxela, era de noite, non había temperaturas altas e non correu maior risco de que o incendio se propagara. Saúdos, moi boas tardes. Venres, 17 de xullo, benvidos ao Galicia Noticias. Un grupo de traballadores forestais atoparon nestas últimas horas restos humanos. Foi nunha zona de monte do concello lugués de Carballedo. O achado tivo lugar moi preto da vivenda de José Luis González, un veciño dese municipio desaparecido en setembro de 2022. Agora, o Instituto de Medicina Legal de Galicia, o IMELGA, tratará de confirmar se os restos atopados son desa persoa. A familia cree que será así e confían en acabar con estes anos de incerteza e dor. E agora, bueno, nos tiñamos aí un pinar entre eu e o meu irmão, bueno, pois decidimos vendelos porque eran pinos que empezaban a secar moito, bueno, na semana pasada pois empezaron a cortalos e o madeireiro que andaba cortando, bueno, pois parece ser que ao arrastrar un pino, porque o sitio era moi encostado, pois que apareceu rodando o cráneo do señor, dunha persona, va. Moi fácil perderse agora, aínda que vayas cun track de deportes é moi fácil perderte porque a maleza non che deixa avanzar. Estas rapazas salíndose do que é a pista habitual e subinos a un cresteo que se ve o mar, ves a parte do ézaro, pero se seguiran por ese cresteo, o normal é que tuvera que vir, se seguiran un pouco máis, o normal é que tuvera que vir un helicóptero ou pesca a rescatala, porque se irían ou se despeñaban ou non quedarían sin salida. 7 horas botaron perdidas as dúas rapazas ás que se refire este policía. Facían unha ruta de sendeirismo, pero desorientáronse por mor da maleza que tapa o camiño nunha zona moi agreste e de moi difícil acceso. A Policía Local e Protección Civil conseguiron dar con elas xa deshidratadas grazas a unha aplicación do GPS do móvil. E se lles vai a festa esta fin de semana, sobranlles opcións para divertírense. Poden escollelas de todo tipo, gastronómicas como a do Percebe do Roncudo en Corme, a Vieira en Cambados ou o Pemento do Couto en Narón. Se prefiren a costa, van ter numerosas festas do Carme con procesións marítimas. E se o seu é a historia, en Noia xa o teñen todo listo para comezar esa tarde coa súa célebre feira medieval. De lo que vi por ahora me gustan las artesanías que hay, de las hechas a mano, muy lindas, muy bonitas, muy trabajadas, la verdad que sí. Mercato medievale è bellissimo. É unha maravilla, Polo menos eu xa che digo, custome moito vir, que pouco salo, pero bueno, cando salo estas festas para nós é unha maravilla. A Garda Civil detivo un home por agredir sexualmente unha muller nun autobús que facía o traxecto entre as localidades de Viveiro e A Coruña. O detido sentou xunto á vítima e comezou a tocalas sen o seu consentimento. Ela alertou do sucedido e o arrestado abandonou precipitadamente o autobús na parada de Bahamonde. Posteriormente puideron identificalo e detelo grazas á colaboración dos pasaxeiros e ás análises das cámaras de seguridade. A Garda Civil de Culleredo, en colaboración coa Policía Local e a Archancha do País Vasco, pechou a investigación dunha lea multitudinaria nun establecemento de ocio da zona do Burgo, na que houbo alo menos 2 feridos de gravidade, un home de 42 anos e outro de 18. Os dous tiveron que ser trasladados de urxencia ao hospital. No caso do máis novo, tras sufrir a amputación dunha orella, que lle puideron reimplantar tras atopar os axentes no local. Por estes feitos prenderon 3 persoas por un presunto delicto de lesións graves. Hai tamén 8 investigados. Imos xa con ese accidente que vían na nosa portada. Un camioneiro resultou ferido ao saír da vía en Taboada, na provincia de Lugo.
Este home conducía un tráiler con 2 cisternas cargadas de leite que comeceu a arder tras o accidente rexistrado esta madrugada. O lume provocou un conato de incendio forestal que se encargaron de sufocar os servizos de emerxencia. Un tráiler con 2 cisternas cargadas de leite saiu da vía na Estrada Nacional 540 á altura da parroquia taboadesa de Vilameñe. O vehículo caeu por un terraplén e por causas que se descoñecen comezou a arder nunha zona arborada. Malia resultar ferido foi o propio condutor quen alertou o 112. Ata o lugar desprazáronse daquela unha ambulancia do 061, axentes de tráfico, o grupo de emerxencia supramunicipal de Monterroso, os bombeiros de Chantada e efectivos do Distrito Forestal da Terra de Lemos que se encargaron de sofocar un conato de incendio. Participaron na extinción do incendio os compañeiros de noite, unha xente ambiental, unha brigada que creo que con 3 componentes, e un camión motobomba, e a extinción foi relativamente sinxela. Bueno, o primeiro que chegou foi o compañeiro, así que foi o primeiro que hasta que chegou a brigada que coutou o incendio, pero bueno, era de noite, non había temperaturas altas e non correu maior risco de que o incendio se propagara. A vítima do accidente foi trasladado ao Hospital Comarcal de Monforte, onde xa recibiu a alta. Tocante os danos materiais, son cuantiosos. O vehículo que ardeu, pertencente a unha empresa de transportes lácteos de Chantada, estaba valorado en máis de 200.000 euros. O non haber danos persoais e o monte casi non ardeu casi nada, pois non pasou nada. Sentímolo polo dono do camión, que é un estropicio, pero bueno, non pasou nada a ninguna persoa, que é importante. Mentres a refríe, o vehículo permanecerá no lugar do sinistro pendente de ser retirado por un guindastre. 2 mozas foron rescatadas no Monte Pindo, no concello de Carnota, despois de botar 7 horas perdidas. Facían unha ruta de sendeirismo, pero desorientáronse por mor da maleza que tapa o camiño por onde ían, nunha zona ademais moi agreste, de moi difícil acceso. A Policía Local de Carnota e Protección Civil conseguiron dar con elas cando xa estaban deshidratadas, e todo grazas a unha aplicación do GPS do móvil. Era un día idílico de paseo polo Monte Pindo. As 2 mozas saíran pola mañá cedo para facer unha ruta de sendeirismo por un camiño sinalizado e marcado, pero as xestas, as silvas e os toxos invaden boa parte do carreiro, así que é doado desviarse do camiño e perder os sinais. Moi fácil perderse agora, aínda que vayas cun track de deportes é moi fácil perderte porque a maleza non che deixa avanzar. Estas rapazas salíndose do que é a pista habitual e subinos a un cresteo que se ve o mar, ves a parte do Ézaro, pero se seguiran por ese cresteo, o normal é que tuvera que vir, se seguiran un pouco máis, o normal é que tuvera que vir un helicóptero ou pesca a rescatalas, porque se irían ou se despeñaban ou non quedarían sin salida. As mozas, ademais, empezaron a deshidratarse e só tiñan cobertura por móvil nalgúns puntos concretos. Unha vez que tiñan cobertura, é unha zona que non hai cobertura tampouco aí, que é unha vaguada moi grande entre rocas e perde esa cobertura. Informouselle que descargaran unha aplicación, Wikiloc neste caso, pasouse unha ruta circular que teño eu no meu teléfono para tal, e para que a seguiran, ao cabo dunha hora máis ou menos, pois deno contactado outra vez ca ruta, e nos localizámolas á altura da zona de Peñafiel. Presentaban síntomas de pouco deshidratadas e totalmente agotadas, vamos. As autoridades e os coñecedores da ruta piden extremar as precaucións polo Monte Pindo, pero tamén reclaman limpar os camiños, aínda que son de moi difícil acceso. Isto cando ardeu, en sucesivas ocasións, quedou a madeira sin separar. E entón, que pasa? Que caeron e desfixeron un pouco os camiños. Eu creo que simplemente cunha pequena, separación da madeira, unha corta pequeniña, moi controlada ali, non habería problema ningún. As 2 mozas, de 20 e 21 anos, da Coruña de Betanzos, rascadas polas silvas e polos toxos, foron polo seu propio pé para a casa. O Instituto de Medicina Legal de Galicia, o IMELGA, vai examinar os restos óseos atopados nun monte da localidade de Galegos, no concello lucense de Carballedo. Atopáronos de casualidade mentres realizaban traballos de corta de madeira na zona. Sospeitan que poderían tratarse dos restos de José Luis González, un home de 79 anos, desaparecido na Raña, a apenas 2 kilómetros dali, no ano 2022.
José Luis González desapareceu o 26 de setembro de 2022. Saiu coas ovellas para leválas a un prado preto da súa casa na Raña e nunca regresou. Nada souberon del nin do seu paradoiro durante todo este tempo, salvo que fora visto nunha estrada cercana. Daquela, a súa busca abarcou toda a comarca, pero sen resultado. Agora, 4 anos despois, nestes montes de galegos, apenas 2 kilómetros da súa casa, acaban de facer un achado que podería botar algo de luz sobre a súa desaparición. Tiñamos aí un pinar entre eu e meu irmão, pois decidimos vendelos porque eran pinos que empezaban a secar moito. Na semana pasada pois empezaron a cortalos e o madeireiro que andaba cortando, pois parece ser que ao arrastrar un pino, porque o sitio era moi encostado, pois que apareceu rodando o cráneo dunha persona, que supuestamente pode ser el. Ao remover a terra atoparon restos óseos, pero non só. Despois, cando viñeron, serían os do Imelgo ou eso, pois a uns metros así máis arriba encontraron un pantalón, que precisamente, según elas, ainda tiña a marca do pantalón, a iso. Nada é seguro, pero sí é a primeira das pistas en todo o tempo transcurrido dende a súa desaparición. Daquela, José Luis González tiña 79 anos, precisaba tomar medicación e tiña demencia. Buscárono por terra e por aire, con helicópteros, con drons, con cans adestrados, pero sen resultado. A falta de certeza sobre se os atopados poden ser ou non os seus restos, os veciños din estar algo sorprendidos pola zona onde apareceron. Sí, non foi a zona que máis se buscou. Claro que lle sorprendeu, porque además en línea recta está frente á súa casa, así, ao pueblo del, donde aí sobre uns 800 metros en línea recta. É moi preto, sí. A Unidade de Antropoloxía Forense do Imelga, en Verín, será encargada de analizar os restos atopados, unha pequena esperanza para unha familia que leva 4 anos xa agardando respostas. Vexan o estado en que atoparon un cabalo axentes da Policía Local de Vilagarcía, atado a unha árbore por 3 patas, tombado e con lesións graves de diverso tipo, a máis de deshidratado e esgotado físicamente. De seguida lles contamos máis sobre este caso, aquí no Galicia Noticias. Unha familia do barrio de Recimil en Ferrol denuncia estar vivindo unha situación insostible por mor dos problemas de convivencia que sofre por parte doutra dende hai 5 anos. Asegura que o conflicto lles está a afectar gravemente tanto a él como a súa muller, o seu benestar e tamén a súa calidade de vida. Ignacio asegura estar vivindo un auténtico calvario desde a chegada dunha familia ao seu barrio de Recimil, en Ferrol, hai un lustro. Di que durante todo este tempo, día tras día, ele e a súa muller están a ser vítimas de continuos episodios de fustrigamento e insultos. A miña muller lle queimaron a roupa do tendal e faltaron o respeto porque non pode andar ben, anda a pobre encima dun lado e se mofaron dela, isto de sempre. Está afectando un montón, esta xente non deixan vivir, non saben convivir con nadie, fan o que lles dá a gana. Asegura tamén que os molestan tirando petardos, a última vez durante o partido de fútbol no que España xogou contra Francia. Un ruido que, vamos, é ensordecedor, Os veciños lle protestaron, oye, deixanos ver o partido, joder, non tires petardos agora, é que me teño que ir a pescar, non sei que, non sei canto. E como lle seguían protestando, tirou máis. Pero seguides, bum, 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 hasta 10 ou 12 tirou. Conta que xa puxo os feitos en coñecemento das autoridades en varias ocasións, polo momento sen éxito. Reclama unha solución que lles permita recuperar a normalidade e, sobre todo, a saúde. Rescatan de urxencia un cabalo con 3 das súas extremidades atrapadas pola corda atada á árbore onde o deixaran os seus propietarios. Foi localizado nunha parcela da Rúa Extrema. A Policía Local de Vilagarcía topou o cabalo en posición de sufrimento prolongado, deshidratación severa, diversas lesións en ollo e fociño e tiña tamén feridas nas patas. Pendentes do informe clínico do veterinario que o atendeu de urxencia, os axentes inspeccionaron o microchip e fixeron comparecer no lugar os propietarios do cabalo. O equino está a tratamento e investígase o caso por un posible delicto de maltrato animal. Na provincia de Pontevedra tamén, os veciños de Barro levan tempo queixándose de inseguridade na Estrada Nacional 550, o seu paso por este concello, é unha vía moi frecuentada, e demandan medidas que eviten os numerosos accidentes que se producen nela. De xeito especial, din, nos 3 cruzamentos nos que se rexistran os sinistros máis graves.
É un dos puntos negros da Nacional 550 o seu paso por Barro. Din os veciños que neste cruzamento da Portela é frecuente ver incorporacións perigosas á vía ou equivocacións dos condutores ante sinalizacións que ás veces resultan enganosas. O cruce é bastante peligroso porque moitos coches, bueno, eu a veces tamén podo ser incluída, vamos con bastante velocidade e a veces hai choques aí. Extranjeros que se equivocan e entran en sitio contrario, allí a cada momento. Non tan graves a lo mejor, pero allí hai toques continuamente. Tamén un límite de velocidade, e mesmo onde empezan hai que vir a 50. E normalmente pois vense máis velocidade. E se ver debaixo e non miran, pois o accidente é bastante grave. Algo parecido ocorre nestoutro cruzamento ou na intersección de Porráns, onde xa se registraron accidentes graves. Se murió un chico hace nada, un mes o así, en una moto, eso, no, fue un cruce. Y el de allá peor, el que está en Casa Florita, que allí hay golpes a cada rato. Y ellos que andas en carretera todos los días y son puntos muy peligrosos. Os veciños de Barro e en xeral os usuarios da vía din que a Nacional 550 é unha estrada moi frecuentada e demandan medidas que garantan a súa seguridade. En unha nacional que pasa tanto coche, habría que arreglarlos como sea. Sería o mellor que podían facer unha rotonda aí para regular mellor o tráfico. Unha rotonda, porque así viñas máis despacio. Sí, ahí necesitan una rotonda sí o sí, y no hace daño ninguno, porque tienen por dónde hacerla. Y ya ves que en la carretera de la 531 hay rotondas a cada momento. Ya sales de una y tras en otra, y aquí no, llevan años así. O Concello de Barro trasladou a Transportes a súa preocupación polas carencias estruturais desta estrada e demanda que se implementen as medidas pendentes para garantir a seguridade dos usuarios. Na provincia de Lugo, os veciños dunha das rúas máis concorridas de Vilalba temen pola seguridade dos viandantes e todo pola presenza dunha vivenda abandonadas que, segundo eles, podería chegar a caer no próximo inverno e na zona onde pasa o Camiño de Santiago. Os veciños da rúa Porta de Cima, en Vilalba, levan décadas convivindo cunha casa en ruínas. Teñen medo de sufrir a caída dos cascallos no lugar onde ademais pasa o Camiño de Santiago. Lolo e María encabezan as protestas. Herdaron unhas persoas, non? O veño que lle la deixou, que era tío, pois deixóllela. Isto foi a de abandono cada vez a peor. Ese puntal que vedes aí debe de levar máis de 12 anos aí, Non estamos falando de que isto empezou agora. Claro, se as goteiras empezan a surgir máis, as lousas correron unha barbaridade. Desde a chiminea están aquí, se vos fixades aí na parte de aí, vense esas lousas grandes que teñen estas casas, foron correndo. O Concello abriu xa un expediente contra o dono da casa, pero polo momento todo segue igual. O medo agora é a chegada do inverno, xa que o ano pasado xa tiveron algún susto, e non son nesta vivenda. O que pasou é que ao chover tanto, os muros destas casas, como podedes ver, pois sufriron moito. O meu marido pasaba un día pola mañá, estaba máis ou menos perfecta, cando volveu xa había uns ladrillos grandes no suelo. E o mesmo pasou na miña casa, nunha casa que comprei que é moi bella, que un día ás 4 da mañá pois desplomouse un muro. Claro, tuvemos a sorte que caeu por dentro, pero se está como está esta casa é un peligro moi grande, porque pasan moitos coches, pasa moita xente, entón a nosotros é o que nos preocupa. E ademais dos cascallos, o abandono da vivenda ten máis consecuencias para os veciños. Porque aquí hai gatos, como vedes por aí, hai ratos, hai de todo, hai silvas por atrás, iso é por aquí atrás xa nin te conto. Hai anos nese solar que vedes ali, contoume un amigo veciño de aquí que había unha culebra de 60 centímetros de larga. Levan anos en solucións, pero agora teñen a esperanza de poder chegar ao inverno ca vivenda arranxada ou derrubada. Seitura, corta, sega, o Dicionario Galego recolle distintas palabras para denominar a recollida do cereal no noso agro. Estamos en tempo de facer esta tarefa e na parroquia de Doade, en Lalín, fan a sega á man, como antigamente. É unha recreación para demostrar como eran os labores dos labregos antes da mecanización do agro e tamén para non esquecer de onde vimos. De seguida estamos con eles, aquí no Galicia Noticias. Vila de Cruces acollerá este domingo unha xornada gratuita de observación solar aberta a todos os públicos. Neste encontro tamén explicarán as medidas de seguridade necesarias para ver a eclipse solar do vindeiro 12 de agosto.
O obxectivo é que todos os participantes no encontro do domingo en Vila de Cruces poidan descubrir a actividade do Sol de xeito directo e seguro. Te pueda ver el Sol en toda su magnificencia y esplendor, sin todavía estar en el eclipse. Vamos a hacer una especie de entrenamiento de lo que sería ver el Sol con un telescopio solar. Y lo que vamos a ver es la superficie del Sol. Lo que vemos es la granularidad, vemos las manchas solares, vemos las imperfecciones que tiene la superficie del Sol, también vemos el borde del Sol con las prominencias. Proxectarán a imaxe nunha pantalla grande pros que acudan á cita. É unha actividade vencellada a Eclipse de Agosto, que aquí vai ser total. Nosotros estamos justo muy cerquita del borde de lo que sería lo que se llama la banda de totalidad, que es una banda en la cual el Sol se va a cubrir completamente. Aquí van a ser 20 segundos en los cuales el Sol en un momento dado, aparte de estar comido por la Luna, desaparece por completo, lo puedes mirar con toda tranquilidad y es en ese momento cuando la gente experimenta lo que es el eclipse total. O fenómeno esperta moito interese. De feito, moitos xa teñen plan para ese día. Ya compramos as gafas e todo. O plan é eclipse e despois tomar algo por ali. Pois velo en familia, no Prado, e buscar un sitio onde se vexa ben, e cas gafas que é importante protexerse. Estamos esperando, temos as gafas xa preparadas, que hai que protexerse. Iso é fundamental, protexer os ollos para evitar danos. Hai que utilizar as lentes axeitadas e colocalas ben. Mirando hacia abajo primero, colocamos, entonces nos pondríamos a mirar al Sol. O próximo 12 de agosto farán unha observación guiada no Alto da Madanela, un lugar privilexiado para observar este fenómeno astronómico. A Vila Mariñeira de Noia fai esta fin de semana unha viaxe ao pasado. Ali celebran unha nova edición da súa feira medieval, sen dúbida. Andrea, unha das grandes citas do verán galego. Si é unha das grandes citas do verán galego, Noia ademais está completamente cheo de xente, xa se respira ese ambiente medieval polas rúas e que xa está todo prácticamente listo. Estaba previsto que ás 5 se inaugurase o mercado medieval e tamén o campamento, pero os postos xa están, como ben vedes, dispoñibles para que os visite quen queira. Esta xa é a 27ª edición desta feira, todo un clásico do verán que cada ano atrae máis e máis xente, ademais experiencia inmersiva porque moitos acoden engalanados vestidos desa época medieval. Durante toda esta fin de semana, ata este vindeiro domingo, o casco histórico de Noia vai estar cheo de postos, son máis de 200 postos, entre gastronomía, tamén artesanía, pero o programa tamén se completa con moitas outras actividades como concertos e obradoiros. Galicia quenta motores para unha fin de semana repleta de propostas festivas pro tempo de lecer. Para abrir boca, as alternativas gastronómicas son variadas. Exemplares como estes serviránse na festa do Percebe do Roncudo en Corme. Os pementos do Couto serán protagonistas en Narón, o polvo en Cariño e os lagostinos en Ares. Na provincia de Lugo tamén lle renderán homenaxe ao Percebe en Xove. Degustarán pescada do Pincho en Celeiro e mexillón en Barreiros. Outro manxar das nosas costas, a Vieira, será a Estrela en Cambados. Meaño e o Rosal exaltarán os seus caldos nas súas respectivas feiras do viño, mentres na parroquia de Cortegada en Silleda volverán a elaborar paella para veciños e visitantes. En Fornelos de Montes organizan a festa da chanfaina e a carne ao suído. Non esquecemos as festas do Carme, que se celebran por toda a xeografía galega e as procesións marítimas que adiaron a fin de semana en moitas vilas costeiras. No apartado de festas históricas son varias as localidades que viaxarán ao pasado. En Noia xa quentan motores para a súa feira medieval que comeza esta tarde. Eu xa son aquí da zona, e sí que é verdad que sempre que está a feira sempre moitísima xente, dá justo ver así o pueblo, cheo de xente, bueno, atrae turismo e todo queda no pueblo. Espectacular, la verdad que este año los puestos se superaron. Mercato medievale è bellissimo, tanti prodotti, anche da mangiare molto buono. Tamén viaxarán ao medievo en Narón e Alfoz, cos seus respectivos mercados medievais, e no Barco de Valdeorras, coa medieval Tremiña. En Cambre, retrocederán máis lonxe no tempo coa súa romaría castrexo romana. O enxeño, o humor e a velocidade non faltarán nas carrilanas de Esteiro en Muros. Hoxe arranca xa a parte musical cun festival de balde. No cartel, artistas galegos do momento como a Nobel Ouro, Derrapans, Bayuca ou Denin Jures. A creatividade, a música e o colorido das peñas tomarán tamén as rúas de Ribeira onde arranca a Festa da Dorna.
E os fogos de Bouzas en Vigo porán o broche final a unha fin de semana que ademais xirará ao redor da final do Mundial de Fútbol, unha cita que condiciona moitas festas como o espectáculo pirotécnico de Vigo, que se adía ata 1 da madrugada para que os afeccionados poidan ver o partido e logo asistir aos fogos. Outra proposta para a fin de semana, gastronómica neste caso. 14 estabelecementos de Burela ofrecen petiscos co Bonito como protagonista. A iniciativa serve como previa de cara á Feira do Bonito e algunhas das ideas son bastante innovadoras. Burela 15 motores de cara á Feira do Bonito, co xa tradicional Tapeo Bonito, unha iniciativa na que 14 locais ofrecen petiscos, por suposto, con este peixe como protagonista. Consiste en que todos los locales nos hemos puesto de acuerdo en promocionar el Bonito de Burela, ya que es famoso en el mundo entero, cuidado, que no es poco. Entonces, cada establecimiento estamos haciendo pues una tapita. No caso de Paco, propietario de La Cocina de la Yaya, a proposta é algo innovadora. Nosotros hemos hecho un tataki con una barca, ya que es todo plan marinero, una barca con brotes de verduras. Y el tataki de Bonito lo que hemos hecho es macerarlo con hierbas, jengibre, soja. Luego se marca por todas las partes muy poquito para que por el centro, como veis, se quede crudo. O ano pasado xa ofrecían o mesmo petisco, aínda que a moitos pareceulles algo revolucionario. Sobre todo cuando son platos nuevos que preguntan, por ejemplo, que hay mucha gente que a lo mejor tataki, ¿qué es el tataki? O al ser crudo a lo mejor no quieren, pero los que lo han probado, que ha venido aquí, el año pasado también hemos hecho un plato con Bonito que también era tataki, creo, y un plan carpaccio también, y decían nunca he comido crudo, y lo han probado y les ha encantado a la gente. O certo é que os petiscos e o Bonito en xeral fan gozar aos locais. Moi rico. É o príncipe azul. E aos que pasan os días de verán na nosa terra. Me gusta mucho el Bonito y lo probé y me encantó, ya te digo. Nos encantó a todos, pero yo que soy un poco especialita, me gustó. Pues la verdad que me sorprendió, porque a mí, por ejemplo, que el atún es un pescado que me encanta, no sabía que en Burela el Bonito estaba tan bueno. A feira será en agosto, pero en Burela xa están a gozar do Bonito do Norte. Estamos en tempo de seitura nos campos galegos. Na parroquia de Doade, en Lalín, fan a sega a man, como antigamente. Unha celebración para demostrar como eran os labores antes da mecanización do agro. O penúltimo paso antes da Festa da Malla, que terá lugar en agosto. Chapeus de palla que se moven entre ondas de cereal. Lombos curvados no eido nunha imaxe que evocamos en branco e negro. Os veciños de Doade, convocados pola Casa do Patrón, recrean a sega do centeo, tal e como se facía antes. Eu son desde antes, des que botábamos moito centeo e trigo e segábase todo a mao. Compre afiar ben a fouciña para que o corte sexa limpo e o traballo máis levadío. No labor da seitura a man hai tamén distintas técnicas que favorecen a colleita. A máis empregada daquela era o chapodo, con pequenos golpes na base da planta. O chapodo é, teñen que cortar primeiro ben o fauciña e despois darlle o máis llano posible. Porque se lle dá así, pode ir ao pé. Aproveitas a palla e máis vai ben sejadiño. Antes de seguir, unha pausa de hidratación sen publicidade para aliviar a calor. Un segando e outros facendo os mollos, que deben quedar ben compactos. Se os mollos están ben feitos, pegarlle unha patada, escapan. Se non están ben feitos, pegarlle unha patada e vai se desfan. O intre de apañar o centeo é importante no ciclo agrícola. Del sae o volume da colleita que se amorea en medeiros no propio eido para que seque ben o cereal antes da malla. Queda na leira para que se seque un pouco máis. Despois dai é cando se leva para ir e ali se fai a meda. A meda é como a casa, hai que facer unha base, ir repisando, ir poñendo. As medas era algo que facía o máis entendido do povo. Cando había fartura, mesmo se preservaba a meda dun ano para o outro. Para demostrar a fartura e a calidade dos terreos e a cantidade que se producía, pois no ano mallábase a meda vella, a meda feita no ano anterior. Centeo e trigo constituían o principal sustento da poboación galega do interior. No seu cultivo traballaron milleiros de mulleres e homes nas súas propias leiras e tamén nas alleas, incluso en Castela, como cantou Rosalía. Castelanos de Castela, tratade ben os galegos cando van como rosas, cando ben como negros. Bueno, pois referías aos seitureiros, aos segadores que dormían na palla, que comían mal e que traballaban de sol a sol. Dende logo estamos honrando esa xente. E despois da sega virá a malla.
A gran festa de enxalzamento da vida lábrega que este ano terá lugar o 22 de agosto. Un evento para lembrar de onde vimos e o que custa gañar o pan. Rematamos, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas por estaren aí un día máis e moi feliz fin de semana.